probablemente os nosos devanceiros, os que fixeron esta lápida, se inspiraron noutros versos de Pondal, cando di avisazo que fora noutro tempo cantor roi o noso. Nun dos tantos poemas que Pondal ten a lembrar a morte do poeta, a morte dunha persoa que entregou a súa vida á creación dunha obra dedicada única e exclusivamente á súa patria, ao seu país, á súa nación en definitiva. En 1917, hai hoxe, mañá exactamente 100 anos, as Irmandades da Fada, que foran creadas había pouco tempo, acompañaron xunto cunha multitude moi grande de cidadáns e cidadás da cidade da Coruña, xunto con representacións de todas as institucións importantes que nesta cidade existían, digo que acompañaban o cadáver de Eduardo Pondal, do bardo do pobo galego, xunto cunha bandeira galega que trouxeron as Irmandades para cubrir o seu cadaleito, e aquí se cantou, non digo que por primeira vez, mas dunha maneira realmente solemne, o himno galego. Se as Irmandades recoñeceron a obra de Pondal e a súa entrega á misión básica de redención do povo, coas súas luces e como unha sombra, coas súas contradicións e coas lecturas máis ou menos problemáticas ou difíciles mesmo de tempos de hoxe, actualmente, nós tamén nos debemos recoñecer no que ainda fica por facer, tal como o concepto fala. Espero que noutros 100 anos unhas novas Irmandades teñan a entregar aquí unhas flores perante a tumba de Eduardo Pondal e se lembren non só de Eduardo Pondal, senón todos os que vieron detrás dele e inclusive de nós mesmos que levamos a nosa mente.